O Racing Vilalbés sae de postos de descenso logo de desfacerse dun rival directo, os Somozas. Os da Terra Chá afrontaban un encontro con urxencias e así promoveron un partido dunha única dirección. De feito, a ocasión máis clara dos Somozas foi esta, co disparo desviado de Diego Charlón. O Vilalbés atopouse dúas veces cos paus. Unha a disparo de Dani e outra nunha acción a balón parado que case culmina Anxo. A goleada vilalbesa iniciouse con polémica. O árbitro, o coruñés Brea Peón, considera que hai penalti nesta acción por empurrón de David a Dani. Os visitantes protestaron esa decisión aos 7 minutos do reinicio. Anxo, dende os 11 metros, non perdoou. Así chegou o primeiro gol de Anxo coa camiseta do Vilalbés. Os de Xosé Antonio Cambón quitáronse responsabilidade de enriba e dende entón mandaron con claridade. Logo dun par de achegamentos con perigo, veu o 2-0. Félix é o que recupera e permite que Dani defina en inmellorable posición ante Montoya. O 9 do Vilalbés non errou os 27 minutos. E aos 35 chegaría o terceiro. Neste caso é Vicente o que centra e Dani, moi atento, supera a defensa para marcar coa testa. Con este tanto, Dani leva 6 dos 11 que conseguiu o seu equipo no que vai de temporada. Era motivo de satisfacción para o xogador, que se retirou coa ovación da grada da Magdalena. Esperemos que sí, que esta vitória nos dé moita confianza, nos unamos todos un poquinho máis e sacamos destes postos que eu creo que polo traballo que estamos realizando ben o merecemos. Pablo Vivero, de falta directa, puido ampliar a goleada. O triunfo iguala a Vilalbés e Somozas a 11 puntos na zona baixa,